Este primeiro texto chamase A permanencia dos emperadeus. Bueno, aquí xogo cunha serie de conceptos que, bueno, son asimilables porque ao longo de transcorrer o texto van cobrando sentido, así a priori non teñen moito sentido, pero co avanzar do texto si van collendo. E entón este di: ando a procura da miña parte alícuota de sentimento dun todo ausente. Comercio cun sen dúbida nos ollos a vivisección dun terra alén dividido en finas porcións nas que a vaca tamén ri. E na figura hai un adeus, o sen dúbida dunha despedida figurante, un encher os ocos na defensa da contraintención que son eu, ti, aquel que se oculta por trás do absurdo para non ser sinalado a fermosa e doce cincenta feromónica. Unha contraintención que disimulo o que demos en chamar maldades para autoconvencernos da verdade, desa que nos só sabemos, desa que sentimos perto mentre nos mergullamos soliños na mesma contraintención con forma de vaca morta, de estertor espasmódico, tamén figurante, tamén sen dúbida as coxas da doída cincenta, máis que feromónica pervertida. En este texto, dun verso só, dun poema tan só, dunha parte alícuota de estupidez entre todas as outras partes proporcionais e ponderadas, nesta verdade contraindicada, nesta soidade indicada sempre polo máis indicado, nesta figura paternal que nos di como habemos ser, na súa parte alícuota que tamén compartimos, na autocensura que la provoca, no soño, no verde que nos sentimos fora, no fora que nos sentimos ás veces, e no dentro, coa feromonía dun sembradeus como flor nos beizos. E sóltate, sóltate das mans para caer a gusto, na velocidade que nos proporciona sermos víctimas amordazadas sádicas, como un alter ego da sumisión, nela figuramos de pernas abertas ao mundo, de posturas ignobles fronte a loxa do falo, para ir rematando, exterminando o cincento da feromona. Do gusto por caer, collín, a postura. E despois para que...